vou dicir a hora exacta, ahora que teño un reloj bon. Son as 10:27 minutos e 37 segundos. E 40 segundos, ahora mesmo. E 40... O tempo pasa, aunque tú estés quieto, o tempo sigue para diante. Vamos cos invitados de hoxe. Tiñamos moitas ganas de que vieran a Land Rover. Son, como dixen antes, auténticas estrelas e queridas en todo o país. Hoxe, cuidado con isto, hoxe temos no Land Rover, hoxe veñen a pintar o Land Rover Los Satélites! Feliz de estar aquí. Gracias. Pándimas, pándimas. ¡Viva Pablo! Hola. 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 ¿Qué vas a decir? Nada. Vai a baixada máis bonita, Sí. Verdad? Eu creo que neste plató de estar así os satélites non estuveron nunca, É a primeira vez que Tú estamos. sabrás, porque tú levas nos satélites... 20 anos. Ostras. 20 anos. Pero é a primeira vez que estamos aquí, estamos contentísimos, estábamos desexando estar, En verdad que sí. Verdad que sí. En verdad que sí. E Alejandra, canto levas? O quinto ano é. Ti levas 5 anos. Sí. E Arturo? No tamén, o quinto. Tú levas o quinto ano tamén? Bueno, e falta María José, Sí. que non puido vir, bueno, por nada malo, pero bueno, non pode estar hoxe aquí. Non lle tamén, apetecía, pero o calquera cousa. Vamos para lá, vamos para lá. O primeiro que teño que preguntarvos é se é verdade ou non, porque eu escoiteino, O qué? que os satélites van a actuar na Coruña o día do eclipse. Totalmente. Eu escoitei esa movida e dixo, É pero verdad. como é iso? 12 de verdad. agosto, é. 12 de agosto. Está xente loca co eclipse. Sí. Normal, Está normal. xente loca co eclipse, que nunca tal se veu. Claro. E non se vai ver nada. É o que non está loco co eclipse, está loco Por que con non nós, se vai é ver? daquela... Por se fai nubes Vai. ou por qué? Además, Sí. A que hora é o eclipse? Creo que é ás Ai, 8 e ai. pico. Sete, Oito e pico. Que día é? Que día dixes? 12 de agosto. 12 de agosto. 12 de agosto. Nós teremos aí María Pita, pois facendo aí un poquinho de música de dos Tamara, de Pucho Boedo, a música nosa dos satélites. Ah, espera, claro. É algo especial, é algo... non aguanta algo todo normal. diferente. No, pero aparte, acabo de velo ahora, ainda acabo de caer ahora na movida satélites, lúa, tamén vai un pouco por aí. No. Sí, sí, sí. A ver, a Orquesta da Coruña. De feito, o eclipse era para ser o 13, a cambiarno para o 12. Moveron o para que eclipse. coincidira con nós. Oye, Sí. non te rías porque hai casos reales que a mí me contaron de xente de madrileña, sobre todo, que chaman, sabedes as praias das catedrales? Sí, sí, sí. As praias das catedrales son bonitas cando está a marea baixa, Sí. que ves toda a estrutura de roca. Hai xente que chama e dice, a que hora é a marea baixa mañá? A que hora é a marea baja? Esa era as 3. Aí non podían cambiarla para... Mi madriña, Sí, sí. guau. Pregunta, Pues Hay gente dicen, hay gente muy rara. dicen que no hay habitaciones en ningún hotel para el 12 de agosto. O En 12 de Coruña. agosto, no. Está todo petado. No, nin en Coruña, nin moitas partes de Galicia. Sí, sí. En Santiago tamén di que se vai ver moi ben. Na miña zona, na Mariña Lucense. Na Mariña. De todas formas, os hoteles iban estar igual petados. Estamos falando de Galicia, estamos falando de outra cousa, algo diferente. Galicia no mes de agosto isto é precioso, festas, verbenas. Para, pero entonces vos collestes esa fecha, que 12 de agosto, tuvestes que deixar de facer unha verbena das tradicionales, digamos, non? Sí, sí. Vamos Imagino a que sí. sí. Xa o ano pasado tamén o fixéramos tamén en agosto, non me acordo que día exactamente fixéramos. Para o 12 de agosto, Al menos. Canto costa levar aos satélites o 12 de agosto? Nada, home. 4 ou 5 mil euros, Non sei, non sei. 4 pesetas. No, hai que subir todo. Sube o gasoil, cantos trailers levades vos? Non levamos dous. Non levamos dous. É que a Panorama leva 4, pero 2 non van sin nada. É por levar trailers. Eles teñen 2 na máis, os outros 2 teñen salir. Bueno, pero Lito xa sabes como está, que está seguindo a cabeza. Din que de vello que compola a cabeza, eu Lito creo que estuvo vai aquí hai peor. pouco, deume moita pena velo así, Bico, Lito. Sí, un bico moi grande.
Gran persona. Pero cantos anos terá tamén Lito? Porque tú xa levas 20 anos Eu aquí. levo 20 anos e Lito, pois eu non sei se lle vai a gustar ou non, pero eu calculo que debe andar con 57, 58. Ui. Porque o Satélites tú xa é da Coruña, é unha orquesta da Coruña. Sí. Bueno, tú eres Sí. venezolano. Sí. De que sitio? De Valencia. De Valencia, Venezuela. Valencia, Venezuela. E agora vives donde? En Coruña, en el Burgo. No Burgo. Hai xente do Temple por aquí, había. Sí, igual que él. ¿Dónde? Hai xente do Igual Temple, que sí, él, sí. igual que ti. E tú como chegache? Tú como chegas aos Satélites? Bueno, en O pandemia... sea, tú cantabas en Venezuela? Profesionalmente como lo hago ahora, no. Pero en pandemia fue que los vi actuando una vez en Luar. En esa época estaba María José, estaba Alba y Noli. Y en Luar los vi los vi a los tres y dije, puede ser mi oportunidad. Y Bardan, con trompeta de la orquesta, fue al bar donde yo estaba trabajando en ese ¿Estabas momento. trabajando en un bar? Sí. Qué bueno. Sí. Y le pregunté si necesitaba un cantante y él me dijo que sí, pero que sí cantaba. Entonces yo busqué unos videos que tenía cantando con ciertas compañeras y le dije, tío, eres o tipo. Mañana, chámate o... A ver, o Satélites foi das veo. primeiras, eu creo, que das primeiras orquestras en que había xente, digamos, internacional, xente de outros países, non? Sí, o trompetista Daquela de non era Panamá. tan... Cando empezou isto non era tan habitual. Hoxe en día sí. Hai xente de moitos países nas orquestas, non? Entéreme outro día que hubo unha cantante cubana, pero no ano... Nos Satélites? Sí. ¿En serio? Sí, Fai sí. moito- fai Pero os moitísimos Satélites cando anos. se fundou? 30. No 38. Que dices? A No ano pregunta- 38. 38. Ano 1938. Guau. E no 55 foron a Venezuela. Por primeira vez. Hay una conexión bonita con Venezuela. Sí. E sempre, pois eu creo que a raíz deso sempre houve músicos venezolanos, cubanos, e siga vendo. Temos un E siga vendo. baixista de Chile. Sí, efectivamente. Casi hai máis de fora que de galegos, xa. Bueno, hai Casi, moitas orquestas casi. agora, non? É na Coruña onde hai unha rúa los Satélites ou en Oleiros? En Oleiros. En Oleiros. Hai unha rúa que é Rúa Satélites. Aí Gelo, o alcalde, que foi do batería dos trovadores, foi músico tamén. Gelo, sí, foi. Foi músico, foi batería dos trovadores. Puxonos ali unha rúa, Rúa Los Satélites. Ali en Perillo. Ben merecido. En Perillo está. En Perillo. Teño ganas de facer unha pregunta. Pregunta. Cando foi a última vez que viches os Satélites? Porque non Hai che- moito. Ah, Hai por moito. qué? Por qué? Eu non vou moito a verbena, porque eu teño moitos fillos. Ui! Sí, non sei, E lo sabes. teño vacas e a vaca, pa vaca non hai sábado nin domingo. No, hai Tú cordiñela podes ir á verbena, pero tú domingo a vaca hai que muxila ás 6 da mañá. Sí, da igual. E isto, non me gusta presumir desto, pero é o que hai. Eu non quero meter ordeñadores porque quero eu darlle a man. Son 200 vacas a man Oh. e levan a mañantos, por eso non podo ir á verbena. Ai. Ai. Bueno, expuso barata. Pues debería, porque te lo pasaría genial. Bueno, pero os Satélites, digamos, das orquestras, non sei, non sei como dicir moi ben, é como a máis distinta que mantén un pouco, ou iso a xente maior tamén, bueno, a xente maior é a xente nova. Sí, intentamos manter un poquinho que A era, esencia da o que era a verbena. verbena, sí. Desmarcarnos un poquinho da orquesta de hoxendía que vai máis, tira máis polo espectáculo, e nós pois, seguimos coidando un poquinho máis a música de baile, e bueno, fai anos quizá decía a xente, non, é só para a xente maior, pero bueno, cada vez temos máis xente xoven que nos sigue tamén. Eu, un dos problemas que lle vexo a verbena cando vou, ou lle vía antes, que dicía, isto vai acabar ca verbena, era o botellón. Non, o botellón dos chavales, porque claro, as comisións de festas normalmente financianse porque hai un buchinche que se pon ali para vender bebidas, se paga e tal, entón, claro. Bueno, Roberto, xa sabes que agora mesmo está todo carísimo. Eu entendo que un pai que teña dous fillos e que vayan os dous por aí de verbena, a pasta non dá para darlle aos chavales 50 euros. Había orquestas que as pagaba casi co que facían non? Na Claro, barra, sí. fai anos nunha barra dunha festa pagabas a orquesta, xuntabas para pagar a orquesta. Agora iso cambiou un poquinho. Nós, por sorte, nas nosas festas non suele haber moito botellón. Non se ve moito, non. Nós temos pois, a suerte de que veña xente formal ás festas, xente que trae carto. Bailar. Es verdad. Sí que hai outras festas que alternamos con orquestas así que pode ser de máis xuventude, sí que se ven, hai diferencia. É normal, a vida está cara, un pai non lle pode dar hoxe en día a un fillo 50 euros a ti, 50 euros todos os fins de semana. Claro. Claro. E da dos Satélites o mítico tema Si se conocieron papá y mamá tirándose piedritas
en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá. Y ya somos 14 y esperan más. Tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá. Qué bonita, qué temazo, Sí, señor. Estaba ben bonito ese. E máis, digoche unha cousa, é un tema que despois dos anos que os satélites o levan tocando, ti vemos ao mellor que en algún momento dado se nos ven un pouquinho a festa abaixo, ti botas papá e qué mamá, bueno, Y la solucionado o juventud tema. también se viene arriba con papá y mamá. E xuventud que nos ven ás 3 da mañán a decir, oye, podedes tocar papá e mamá? Increíble. E para terminar a festa, Playa da Lanzada, así Sí, veces. Playa da muchísimas veces. Lanzada, con É móvil, con unha papel. cumbia. Vuelan las gaviotas sobre la playa de la Lanzada y a la distancia se ven las nubes que arrastra el viento. Vuelan las gaviotas sobre la playa de la Lanzada y a la distancia se ven las nubes que arrastra el viento. Bueno, ven todo certo, ven todo. Ese tema de quen é? Pois este tema é un tema moi antigo. Cuidado con ese tema, porque eu levo anos, eu cando era pequeno iba a escoitar música ao coche de meu pai, metíame ali e poñía unhas cintas que había. E eu recordo esa canción, pero eu recordo así. Vuelan las gaviotas sobre la playa de Santa Marta. Santa Marta. Eu recordo Santa Marta e eu pensei que era unha cinta ou dos Breogans ou dos Trovadores. Non sei, eu sei que é un tema moi antigo, pero non sei, eu cando entrei xa estaba aí o tema, habría que preguntarlle a Saavedra. Pode ser Santa Marta, Barranquilla, que te da Sí, pero bueno, é como Coruña Ciudad Sonrisa, que é un paso doble e a día de hoxe ainda non sabe moi ben de quen é. Pero la playa de la Lanzada está patentada por satélites. Pois a Praia da Lanzada, para cerrar. Vamos só de así se conocieron papá e mamá. Fixemos unha cousa, aproveitando que estaban aquí os satélites, que é preguntarlle ao noso público, que temos hoxe aquí no plató, si sabían, si coñecían a historia de como se coñeceron seu papá e a súa mamá. Escribíronla e tráenos as máis curiosas, ou as máis bonitas, ou as máis non sei que, a grandísima Ana Geitos. ¿Qué tal? Encantada. Encantada. Que maravilla me encanta. Home, falades de amor, aquí orquesta. Faltaba eu. Eu quero ese modelo para min para presentar buenísimo, eh? Verdad, verdad. Sí, eu me opino flipa, o mismo. Qué guai. Tú, satélites, tú eres moi nova, pero satélites... Sí, sí, no, teño escoitado. Que Claro che, que sí. que traes por aí? Pois eu sempre as verbenas triunfan porque todo o mundo namorouse nunha verbena. De feito, eu conozco os pais dunha amiga que estivo co cantante dunha orquesta. Uy, caramba. Ui, Porque os das orquestas, cuidado. Antes falábase antes. Agora non. Sí, sí. Sí, sí. Eu tuve a sorte de facer varias xiras cos Tonechos e conocí moitas orquestas. Chapó. Nunca vin nunca viche nada, nunca vi porque non vían. Nunca vi. Bueno. Vaya fama. A min hai algo... Si é verdad que nós fixamos moitas actuacións cos Tonechos e as orquestas cedíannos normalmente o tráiler para actuar. E eu sempre flipei co das orquestas, co que traballaban tantos horarios, bomba pola mañá para outros sitios, sin vermuca, tal, e sempre en todas as orquestas, sempre estaba a xente, sí, alegre, contenta, sí. Bueno, máis ou menos ao final, pois, adaptas, te acostumbras ao teu traballo e, bueno, a pesar dos días, pois, intentas sacar o humor de onde baixa para... Porque senón ao final está baixo. Claro, porque tamén tens que subir ao escenario con... Claro. Penso que máis no momento da actuación é cando cambia o chip. Sí, Antes, ao acabar, ao rematar aí, a E cousa... despois todo funciona cando entre os compañeros nos levamos ben. Se hai algún problema aí, eso sí que xa se nota despois. Como na Por casa. sorte nos satélites non hai ese problema. Pois as miñas persoas tamén levábanse Esta moi, xente do moi público ben. que nos escribeu como... Sí, A ver, teño historias. conta. Por exemplo, empezamos con o alcalde de Mondarís. Ostras, Ay. a ver eso. Está por aquí. É que non sei se leelo ou non leelo, porque todo queda en familia.
No, pero isto que puxo aquí era bastante habitual, eh? Sí, sí, todo queda en familia, No, verdad? pero isto que vas ler do que puxo Sí. aquí Pablo, isto era bastante habitual, Sí. leo. Resulta que son primos Falan seus pais, lonxanos dos pais do alcalde Son de primos Mondariz. lonxanos, eso. Son primos lonxanos e bebían porta con porta. Para poder quedar, tirábanse pedriñas a ventá. Só para unha canción, eh? Romeo y Julieta. Tirándose pedriñas contra a venta, tirándose pedriñas contra ai mamá, tirándose pedriñas contra a venta. Qué bueno. Totalmente. Que diría o que tiraba pedras, eh? Ai, Pero bueno, sí que nas verbenas ven moita xente decirnos, oye... A tirar pedras non, eh? No, home, no. Conocémonos nunha festa cos satélites. Moita xente. ou embarazadas. A conoceros despois de estar embarazada. No. Ai, No, pero Eso embarazada sí que nunha chama a festa. atención, eh? Cando cantamos Sangre en mi cuerpo, na festa do ano pasado, que estaba embarazada este ano, unha rapaza co bebé en brazos, agora outra embarazada. Ah, bueno. E que- Embarazouse ca canción. Non... bueno, esa canción dedícade ao embarazo, que sei, non sei. A ver, que máis temos? Continuamos. Eu ao meu mozo coñecino nunha discoteca. Meus pais coñecéronse nunha verbena e meus avós nunha foliada. Todo de festa. Todo se que dicía, meus abuelos na guerra. Pensei que iba para atrás. Eu coñezo os pais dunha amiga que vende queixos de Arzúa. De aquí un saludo a rico. Arzúa. Pode ser vos, igual, aunque sea Tarzúa, pode ser bon Tamén, queixo. tamén. E foi a unha feira a Cáceres e enamorouse do que vendía salchipapas e bollos preñados. Así que... Vos todo este fala de entra discoteca, ben vos tamén de todo. facedes discotecas de inverno, non? Algún así. Discoteca, restaurantes. A Luna iríades a Luna. Sí, Luna, estivemos agora fai... Flor de Montouto, Hosfer, bueno, que non se nos esqueza ninguna. Sí, Unas cuantas, facemos. Que máis por aí? Foi nunha festa, outra vez. Ao tempo deixárono e despois volveron. Isto é unha cousa rara de que a xente antes non se deixaban, verdad? No, pero si é verdad que a maioría da xente, a mellor que ten agora 70, 80 anos, coñeceuse, empezou a mocear na verbena, cando se acaban a bailar, ou Sí, así. e despois, pois, algo, a mellor el marchou e... Tu sabes como se coñeceron teus pais, por exemplo? Pois non. Verdad? Isso é unha cousa curiosa. Pois non o sei. E deberías sabelo, non? Debería sabelo, sí. Pero non seguro o que sei. pasa a moita xente. Os meus de Que non festa. sabes exactamente. No, Yo pois sei. non o sei. Ai, Sí, Ti tú sabes. sabes, sí. Yo tampoco lo sé. Pero é que é curioso, porque é unha cousa que deberíamos saber, A non? ver, Creo que en sí. el colegio. Sería bonito. E deberíamos saberlo incluso en detalle. Non como se conoceron, que ao mellor se eran veciños, sino como Sí, claro. empezaron a... E os teus pais como se coñecen? Non sei como empezaron a sair exactamente. Pois mira, tarea. Pero seguramente sería a maioría nunha festa, porque antes era a única maneira É a de... quedada, ou eras non? veciño ou a conocías nunha festa. Non habería moitas máis maneiras, non? Digo eu. Sí, en internet, ¿no? Internet... En Tinder, en A Instagram. festa que te va a dar a orquesta. A vos No, afectemos algo ahora dos móviles, na verbena? Tú xa fixeche verbenas sin móviles, claro. Sí. Que cambia? Bueno, sí que cambia. Sí que cambia a verbena, porque antes ti estabas tocando e a xente estaba... Atendendo todo o mundo. E agora estás tocando e ve os chavales. Sí, ou grabándote así en vez de... Ou grabando, pero vida aquí a festa, a bailar e a disfrutar, ou ir a tomar un Aí cacharro, tens razón, pero... porque antes Deixado o móvil, estaba chico. todo o mundo enfocado aí. Claro. É verdade. E tu sabes como se coñeceron teus pais, non? Sí, sí, sí. Pero sabes o detalle. Sei. A ver, meu pai tuvo que ser nunha festa, claro. Pai é rockero. Sí, foi nunha discoteca. Unha discoteca que era moi famosa antes que chamábase Boomerang. Boomerang. En Puebla, sí. E coñecéronse, meu pai estaba aí a ver a quen cazo, miña nai estaba nunha esquina así como ai que miedito e atacoulle Toñito de Poi. Canta xente se conocería na Luna ou na Flor do Montouto, cantos matrimonios saldrían de aí. Que máis? Daría para escribir un libro. Pois falando de veciños, estas personas eran veciños en Galicia, pero coñecéronse currando en Menorca. Ao volver a Galicia empezaron a sair. Aí eran veciños aquí, eh? Eran veciños aquí e encontraronse en Menorca. Era o destino. Eu creo moito no destino, Currando en Menorca, papá e mamá. É que vale para todo, papá e mamá. Para todo. Eso que é? Que canción, que estilo é? Iso é un merengue. É un merengue. É un merengue.
Eu non sei distinguir o merengue. Por que merengue? Porque que? Cal é a diferencia entre É merengue máis apurado que a cumbia. e a cumbia? Vai máis rápido. Un aplauso grande para Ana Geitos. Aplauso grande. Seguimos porque vamos con outra cantante, outra artista, Eva Iglesias. Compañeiros. Tú cantache co satélite, non cantache co satélite? Quise liala en Rianxo, non se animou. ¡Epra! Que fa, Roberto? Non fun eu, Bueno, Que pasou sí que en cantaxe o satélite. Como cantei co satélite? Donde? Un programa que fixemos un especial para... Ah, bueno, sí, pero nunca estuve na formación. No, bueno, para cantar. Que dices de Rianxo? Nunca me chamaron. Vine abaixo. Dice, queres cantar un pouco? Escoites eso de Rianxo? Sí, Perdón. quería liarte nas festas de Rianxo. Dicen, Eva, canta. Xa estaba liada ela, creo. Ti crees que estaba eu para subir a cantar? Nunca cantache en Rianxo, cando é... Sí, moi penosamente. Bueno, pero é a túa sí. festa, non? Pero non te chegaron a chamar, Saavedra, non te chegou a chamar. Pois iba te chamar, entón. O que pasa é que adelantouse o Ah, Roberto. pois sí, no, é Estás falando verdad. en serio? Ah, verdad que sí? No, Sí, no. sí, adelantaste ti. É verdad que me Estás chamaron. falando en serio? En Le quitaste serio. la idea a En serio. Javier. O sea, se non viñera para Land Rover estaría nos satélites ahora. Totalmente. Sí. Que ben fixen. Ya tú sabías eso. De que ano está falando? 2015, Pero salindo tú da Marbella xa? salía de Marbella e ainda non tiña o meu futuro moi decidido e chamoume Chegou a chamarte, non? Saavedra. E que che dixo? Pois si quería ir para os satélites. Pero a min quedaba un pouco a desmán porque son da E Coruña. por que dixeche que non? Porque despois chamaronme de aquí, O sea, ainda non lle dixeras que non? ainda nin xera que non, chamaronme aquí, mira que queríamos contar contigo en plantilla en Land Rover. Eu, Saavedra, un abrazo fuerte. Bueno, pero tamén che faría ilusión que te chamaran os satélites, ostras. Sí, o que pasa é que eu estaba nun punto da miña vida que quería deixar un pouco que era pachanga e dedicarme a outra cousa e saleume ben. Cantos anos levabas daqui na orquesta? 10. Tú levas ahora, por exemplo, canto levas? Tú levas A 5. quinta tempada nos satélites. Satélites, Pero en para- general, 20 Para anos. nas orquestas? 20 anos ou máis. E Algo tú máis. non te cansas? Non. A ver, hai... Ale non se cansa. ¿No? Hai meses que, por exemplo, setembro sí que se fai un pouquito costa arriba, pero... É que eu en sempre xeral, digo- Cansache, adoro te chegache a cantar, adoro cansar. Que eu cantar. sempre digo que estar nas orquestas é como ter unha relación tóxica. Sí. Porque queres deixalo, pero non eres capaz, tes aí un conflito. Bueno, Por que non eres capaz? Un ano No meu máis. caso, non. Un ano Sí, máis. un ano máis, un Veña, ano aguanta un máis. ano máis. Sí. Pero Aguanta por un ano que? máis. Se estás... Que é o que che tira? Tirache o público, tirache o escenario, tirache cantar, tirenche moitas cousas, pero despois é moi cansado tamén, no verán, eu Pero acordo. non hai nada Bueno, era perfecto. cansado Aquí, daquela, ao mellor agora é cansarte menos. cansas en calquer traballo, non? No, cansado. Pero tú a que hora... Sí, María pero eu, traballo. por exemplo, ahora que teño unha filla, Xa. Eso sí. Pero tú a que hora, É tú distinto. a que hora chegabas ao campo da festa na túa época de Marbella? A que hora? sobre as 7 da A tarde. 7 da tarde. Vos ahora? Sí, bueno, 7, 8, depende Igual. onde Pero esteas. se hai festas que Javier di nada, non viñades nin para proba sonido, chegade cando queirades. Pero tú A tal proba- hora hai que empezar. Tú probabas sonido? Sí, claro, probamos sonido, si empezaba vos outra tamén? orquesta tal. Sí, bueno, temos suerte aí con o noso jefe sí, que a veces no teoricamente verán alguén o dinos, proba pide xa. para tocar xa. Temos aí suerte co técnico do sonido, bueno, é moi bo. E a que hora normalmente estades na casa? Uf, Bueno, depende da Depende, distancia, pero- pero pero- normalmente. 5 da mañá, 5 da como mañá. moi tarde, 4. Tocamos moito Ai, cerca da casa. Estás o tempo de cambiar Cambiou ainda. a cousa, Tú a que hora? Eu tiña chegado 6, 7 da mañá, Hai algunha festa que sí. E depende da Depende da festa. fiesta, Bueno, Esta pero noite normal é chegamos ás 3 e 5. pico. No? Sí, ó. 5. Esta No, noite pasada, antes. Esta noite pasada estábamos ás 4 na casa. Pouco antes. A ver, cambiou un poquinho tamén. As festas están empezando un pouco máis temprano, non acaban tan tarde, bueno. Pase Cambiou un seguido poquinho. moitas veces, ás veces hai pase de tarde, os Da domingos, pandemia sobre para todo. aquí cambiou un pouquiño. Por lo menos ayer a las 3 de la mañana ya yo estaba en mi cama. Que maravilla. Para parta hora vades... Bueno, ibades en autobús igual, ou non? Sí, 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 sí. ¿No? Sí. Sí, sí. Que conste que eu a veces teño mono, Ah, sí? Sí, Hai que sí. deixar de cantar. Teño cuidado, moniño aí, cando vos vexo aí no escenario, jogo, ai. A sorte que ten Eva que moitas veces canta, que as coitamos cantar, pero se non Bueno, se pero deixas eu de creo que é cantar distinto a verbena que cantar aquí... Moi distinto. O público, a Moi isto, non? distinto, sí, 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 sí. Eu boto de menos a adrenalina de estar no escenario, de ver a festa en directo, ao público. E non pensas ao mellor coller un verán e facer un verán cunha orquesta ou non? Sea os satélites ou sea... Non creo. Calfón. Verdad que Bueno, a mellor lle pasa pola cabeza, Eu a mellor iría a unha fecha e cantaría un día, Unha pero...
Sí, pero na orquestra tens que estar sempre, ca nena senón- cámbiame moito o conto, Eu non sei o que pasará comigo. Eu, o día que deixe, a miña idea ahora mesmo, o día que deixe para deixar de todo. Tamén. Pero a xente que ten, o que dices da nena, a xente da orquestra que ten... Hai moitas que teñen nenas, Claro, eh? e moitos, e como fan? Non ven casi nada. Nada, eu cando eran Tú, niñas cando- pequenas, eu cando chegaba... eran Bueno, eu xa teño 17, outra de 15, pero cando chegaba a casa, por dormía 2 ou 3 horas, collía, guardaría... Elas estaban dormindo. Claro, elas estaban dormindo. Esperaba que despertaran, guardaría, volvíame a acostar, iba a buscar comida e a traballar. Claro. Wow. Era así. Bueno, pero... Que vas a facer? Xa. Cando os donos un matrimonio traballan, non queda outra. Sí, no, eso é un lío, eh? Bueno, pasa factura, Eso pasa factura. Eu cando tuve a segunda, tuve aí 2 anos fastidiado. E ten que pasar factura tamén nas relacións ca túa parella, sabes, de non verse, de non... Iso ten que son moitos días. Sí. O verán e longo, sí. Vamos con chirimbolo, que é o chirimbolo? O chirimbolo é calquera cousa, Roberto. É un término que se usa. É verdade, é algo estándar, pode ser calquera cousa. Ese tema arrasou, está arrasando e ganar o concurso da TVG o ano Foi o ano pasado. pasado, elegido o tema do verán. Sí. Non contábamos, foi aí unha colaboración entre Gabri Fandi e Satélites, e, bueno, pois a cousa saiu moi ben. Saiu moi ben. Podemos facer un pouco do chirimbolo? Veña, va. Veña, Vamos a